Concello de As Neves presentou un proxecto de construción de humanización da rúa a travesía Eira da Liñaza. Ten un orzamento total de cerca de 400.000 euros. A Deputación aporta cerca de 360.000 e o Concello cerca de 40.000. Vai a ter prioridade peonil, vai a xerar un espacio de convivencia onde o acceso de vehículos é casi exclusivamente para os residentes. Tamén vai a haber franxas verdes ao longo do seu trazado. Van a executar un miradoiro con vistas ao río Miño e a súa orografía, que realmente a nivel paisaxístico é que é unha maravilla o río Miño ao paso polas neves, a verdade é que sí. E ademais tamén se van a condicionar as redes de servicio. A idea era pois ter proxectos maduros, rapidamente executáveis, que realmente responderan ao obxectivo que pretendíamos, non financiar unha obra que a saber cando vai a pasar, non? Senón que se faga canto antes. Non? Dende o municipalismo da provincia de Pontevedra estamos todas as institucións municipais moi satisfeitas de esa maneira de facer que dende a Deputación se ten adoptado dende o ano xa 2015 e hasta a actualidade. E, por tanto, quero deixar claro o noso agradecemento, a nosa satisfacción por esa maneira de entender a xestión da Deputación e, por tanto, a acción política nesta provincia.